España foi o primeiro país en pronunciar a palabra sexo no escenario da Eurovisión. Foi en 1993, cando Eva Santamaría dixo aquilo de "ponen el cerebro, nunca el corazón, vuelan como cuervos a tu alrededor y al sexo llaman amor". Probablemente, España tamén foi o primeiro país en pronunciar a palabra zorra en calquera idioma dos presentes na historia do festival, entre os que se atopa o maltés. Das 37 participacións da República de Malta en Eurovisión, só empregou integramente a súa lingua propia no ano do seu debut, 1971, e no ano seguinte. Agora a estes dous haberá que engadir o 2025, cun asterisco, iso si, porque a única palabra en maltés é, máis ben era, a do seu título, Kant, que non ten nada que ver co filósofo, senón que significa cantando en maltés. A súa intérprete, Miriana Conte, tentou representar o seu país ata en catro ocasións previas, pero non foi ata o ano 2025 cando se alzou vencedora do Malta Eurovision Song Contest, con este tema que xa acadara certa viralidade, froito, entre outras cousas, da mestría dialéctica de Miriana, que acompañou á palabra cunt dun serving, é dicir, serving cunt, que sospeitosamente soa como a palabra inglesa cunt, cunt. Falando en plata, servindo. Chirla, conejo, parrus, potorro, coño, rajita, tete, peseta, chocho, chochete, chichi. Miriana gañou o billete a Basel sendo segunda do xurado e primeira do televoto, e serviu cona pero tamén polémica. En canto se subiu o vídeo á canle de YouTube de Eurovisión, A UER acompañou o cunt dun "singing" entre paréntese, pero non foi suficiente con iso. Aínda que o grupo de referencia permitira inicialmente á televisión maltesa empregar a palabra cunt, un informe posterior dun país do norte de Europa, presuntamente da BBC, levou a que a UER instara á PBS a cambiar o título da canción e eliminar por completo a palabra cunt. Por iso agora chámase oficialmente "Serving" e o cunt é sustituído por un pizpireto xemido. Por que dan tanto miedo vuestros cunt? Sen eles non habería humanidade nin habería beleza. Por iso aquí presentamos a versión sen censura para que a gocen vostedes na súa plenitude. Cantará Europa este himno con todas as súas palabras? Cunt, de Benjamin Schmidt, Matt Mushu Mercieca, Miriana Conte e Sarah Evelyn Fullerton. Canta Miriana Conte. Malta.